A lenda sobre a chegada dun santo nunha barca de pedra e a numerosa documentación bibliográfica sobre a existencia dun eremitorio nesta fermosa paisaxe entre o río Barbanza e o río Pedras levaron a este grupo de estudosos a acometer esta excavación, grazas a unha axuda autonómica. Temos coñecemento por medio de documentación medieval que neste lugar, en torno ao 1392, fúndase un pequeno recinto un pequeno recinto relixioso, un eremitorio, unha zona na que os relixiosos podían pasar como facendo un viaxe de paso, etcétera, e podían quedarse aquí a descansar, a reflexionar e despois voltar aos seus lugares de culto habituais, etcétera. Durante as 2 semanas que se prolongarán as excavacións, levarán a cabo 3 catas de 2 por 2 metros cada unha, ademais de corroborar a existencia dun recinto relixioso nesta zona, documentada entre os siglos XIV e XV, os arqueólogos traballan coa hipótese dun xacemento anterior. De momento, podemos avanzar que temos constatado, temos restos dese momento de ocupación que nos din os documentos medievais, e tamén temos algún resto cerámico, concretamente, que parecen indicar que pode ser que nesta zona tuvera lugar algún tipo de actividade, todavía non sabemos por qué, a excavación é moi pequena, moi escueta, hai que traballar máis no xacemento, pero temos algún indicio que parece indicar que pudera ter ocurrido algo en torno ao siglo X. As pezas achadas a toda agora serán analizadas por un grupo de estudo da Universidade de Santiago, que avalará científicamente esta intervención a través da catalogación dos achádegos. Todo ese material posiblemente levarase á Universidade de Santiago, depositarase ali, e ali se levará a cabo o estudio desta cultura material. O que ven sendo os carbóns non se estudian. Os carbóns vamos a mandalos a datar, a famosa técnica do carbono 14, a un laboratorio en Miami, un laboratorio moi famoso en datacións radiocarbónicas. A marxe da vertente puramente científica, os responsables do proxecto pretenden darlle un carácter divulgativo, polo que trasladarán os resultados da intervención aos veciños da zona e aos propietarios dos terreos, dependentes da comunidade de Montes, que lle deron as máximas facilidades para realizar o seu traballo. Tamén mantiveron contactos cos colexios da zona para que os pequenos poidan coñecer máis de preto o traballo dos arqueólogos.